que se está a instalar no aeródromo de Rozas, no concello lucense de Castro de Rei, naceu envolta no misterio. Xa, como dixe o voceiro de AGE, o presidente da Xunta anunciaba en outubro de 2014 un investimento de 10 millóns de euros para adaptar as instalacións a unha base de drones con fins civiles. Sen embargo, o modelo de avión tripulado que se ten probado, denominado Atlante, encendeu todas as alarmas ante o temor de que o aeródromo se convirta nunha base militar adherida á OTAN. Non sería a primeira vez que Rozas se destina a filias militares. Durante a Segunda Guerra Mundial, o aeródromo foi utilizado polos alemáns que instalaron varias torres de observación en Arneiros e tres hangares en Rozas. Hai uns días, a Xunta tiña que admitir que drones militares... Perdón? Non dialoguen, por favor, señor Castiñeiras. Arneiros. Continúe, por favor, señora Martínez. Hai uns días a Xunta tiña que admitir que drones militares sobrevoan o aeródromo de Rozas, alegando que a tecnoloxía das aeronaves non tripuladas ten a súa referencia na industria militar e coaliado no proxecto do goberno galego para converter as instalacións lucenses nun polo industrial de drones e o INTA, dependente do Ministerio de Defensa. A Xunta asegura que 5 modelos militares utilizaron as instalacións lucenses co obxectivo da súa reconversión ao uso civil. O goberno galego anunciou no mes de agosto deste ano un investimento que supera os 50 millóns de euros para convertir Rozas nun referente europeo na fabricación de avións non tripulados. A Axencia Galega de Innovación, que será quen aporte os fondos, aclara que os 25,5 millóns son por proxecto seleccionado, co que a cifra podería superar os 50 millóns. É decir, de 10 millóns previstos no 2014, agora xa superamos os 50 millóns. E sen unha súa explicación. A UTE, a UAP, Galiza, Airbus, Boeing, Einer e Thales e os grupos de empresas Everis, Elbisinster, Augusta, Westland e Telespazo aspiran a facerse co contrato. Non se coñecen os requisitos para a adxudicación en canto á creación do emprego de calidade. O pobo galego non quere colaborar de ningunha das maneiras en manter as guerras que asolan o mundo e que soetran morte, fame, enfermidade e miseria para a xente do común. Por iso, sobre todo por iso, a Xunta debe ser plenamente transparente nas xestións relacionadas con calquera situación que supoña actividade militar no seu territorio. Xa non é unha cuestión de transparencia na xestión dos cartos públicos, que tamén. E que non se volva a vulnerar a vontade do pobo galego nunha intervención militar, como xa nos ocurriu cando o Partido Popular meteunos nunha guerra que non tiña nada que ver con nós, unha guerra inxusta, unha invasión dun pobo como ocurriu en Irak. Non podemos confiar na palabra do presidente tantas veces incumprida, polo que non valen só as palabras. A Xunta e Feijóo deben presentar as probas documentais precisas para garantir o uso exclusivamente civil do aeródromo de Rozas e de toda a investigación realizada no mesmo. Por eso, vou dar o meu apoio a esta proposición non de lei da Alternativa Galega de Esquerda e espero, en aras da democracia real, que o Partido Popular non nos volva a meter en cuestións armamentísticas sin o permiso do pobo galego. Nada máis, moitas gracias. Señora Martínez, Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, ten a palabra o señor Pombo Rodríguez.